Que tal? Moi boas noites, estamos a comezos do mes de agosto e agás contratempo xa temos definidos os campións das distintas ligas. A Megrovic, campeón da Liga A, Mecos campeón da Liga B en Galicia e na Liga CT o campeón sería Hondarribia. Pero a máis de todo que rodea as distintas competicións de Liga, esta fin de semana houbo outra imaxe, esta. A tripulación de Amegrove conquista a bandeira Teresa Herrera, unha regata distinta, a máis espectacular do calendario galego, quizáis a que ten máis prestixio, quinta vez que a Amegrove gaña esta regata, ondearon a bandeira, pero non a levan porque ou hai que gañala 2 anos consecutivo ou 3 alternos para tela en propiedade. Convidados desta noite no En Xogo Traíñas, Gustavo Vázquez, adestrador de Cabo da Cruz, elixido o mellor adestrador da Liga CT no 2014. Boa noite. Hola, boas noites. Que tal de fin de semana? Bueno, un sabor aí agridulce. O sábado en Moaña non nos saleu todo ben que quixéramos e hoxe, bueno, o resultado foi dentro do nivel que temos bastante bo e, bueno, eso, un sabor aí medio agridulce. Marco Antonio Castelao, adestrador de Chapela, boa noite. Chapela consegue meterse entre os 10 mellores do remo galego para disputar o Teresa Herrera. Contento, supoño? Sí, bueno, contento pola regata do sábado, igual un poquinho, no, que Cabo. Sábado moi bo, de tanto resultado como de sensacións no barco. A cruz o domingo que hoxe non fixemos boa regata, non supomos coller a remada e mal resultado. Foron regatas esta fin de semana con moito vento, con mar bastante picado. Imos debullarlas. Liga Galega, Teresa Herrera, quizáis a regata máis agardada do calendario, xornada de sábado puntuable tanto para a Liga A como para a Liga B. O escenario, Riazor, A Coruña. Modalidade contrarreloxo. Competían as dúas ligas, Liga A e Liga B. Comezamos coa Liga A. Marco, un día complicado para remar, non? Sí, bueno, estaba complicado na porta de fora. O sábado suele ser unha regata dura, non? Con vento, con ola, pero bueno, é as regatas que a todos nos gusta remar, non? É unha regata diferente, como ben decías antes, para nós é a concha galega, non? Pero é unha regata diferente, eso, hai que adaptarse, preparala un pouquiño e logo volver á rutina diaria de remar nas rías, con calma. Un escenario, Gustavo, que non sei se algunha vez se plantexou na Liga CT, porque sería un escenario moi bonito tamén para a Liga CT. Sí, é verdade que sí, eu creo que sí, creo que se planteou algunha vez, non sei se, bueno, ao final non se levou a cabo, non sei o motivo, pero a verdade é que sería un campo espectacular para remar na CT. É un campo difícil, complicado, e máis co sistema que, bueno, na Teresa Herrera, como dixestes antes, é unha regata pois especial, o tema da contrarreloxo é un pouco especial, así o trazado que hai que facer, pero, bueno, é un campo moi bonito para remar, como dicía Castre, pois é o que nos gusta, o que lle gusta aos remeiros, mar, movido, eu penso que para o espectador máis espectáculo é un bo campo, en definitiva. Como ve, Marco, este duelo que hai na Liga A, Amegrove-Mugardos? No primeiro longo, Amegrove sacaballe 9 segundos a Mugardos, e no segundo recúrtalle Mugardos 8 segundos e volve a meterse aí na loita. Si, algo lle pasou a Amegrove nos largos en popa, porque foi onde perderon realmente as diferencias no segundo corto longo. Non sei se por remada, se polo barco, algún problema teñen eles, pero sin embargo, si fixeron moi boa regata. Pero onte, a verdad que nos sorprendeu esas diferencias, sobre todo nos largos de popa, non? Pois eso, é unha regata que, como non collas ola, estás vendido. Eso, pois seguramente un Mugardo un poquinho mellor e
fixeron mellor regata, o resultado está aí. Gustavo sabe ben, porque na CT hai algunha regata máis, de que últimamente non moitas de mar aberto, a importancia que teñen as empopadas neste tipo de regatas. Pois a verdade é que sí, a mellor pois un largo de popa, pois arreglas a regata, non? A verdade é que a Megrove está tendo un nivel moi alto este ano, pero penso que Mugardos ten xente a bordo pois de moita veteranía, con moitos anos de remo, e un pouco pudo pecar a Megrove a mellor a xuventude dos remeiros. Mugardos, eu penso que é un equipo que rema moi ben tamén, ten vatios a bordo, e nunha regata destas de mar, pois eu penso que pode dar unha sorpresa. A Pobra foi 4 segundos máis rápido que Coruxo, que era outra das loitas, a ver quen ia ser o cuarto nesta xornada de sábado na Liga A, e despois Mugardo sorprende e consegue a primeira vitoria da temporada. Non sei se para clubs da Liga B o rendemento de Coruxo este ano é un pouco espello, porque un equipo que estaba na B este ano está a desenvolverse ben na Liga A. Sí, bueno, é un club que o ano pasado demostrou, por exemplo, nesta regata, Coruxo, Bueu, estuveron aí. O se fixe unha regata extraordinaria, despois veremos. Sí, están aí. Evidentemente, manteñen o bloque, están facendo ben as cousas e os resultados os avalan. A verdad que está a loita moi pechada aí, teñen aí un bonito duelo, como tuveron o ano pasado, pois na parte alta da clasificación. Este ano están aí na parte media, pero penso que están facendo moi ben. Esta era a sétima regata da Liga A. Ata o momento, 6 vitorias de Amegrove. Esta foi a primeira derrota da temporada de Amegrove. Chegou na sétima regata, primeira vitoria de Mugardos. Estes son os tempos, 22 minutos 27 segundos. Amegrove chegou a 7 segundos, Ares a 16, a 27 segundos a Pobra, que quedou por diante de Coruxo, e a máis dun minuto, Vilaxoán, Perillo e Bueu. Isto é o remo, non? Ten isto. Hoxe, pois, outros equipos estuveron máis acertados, ou tuveron incluso algunhas condicións mellores que as nosas. E, bueno, veuse que efectivamente pois estaba un poquinho mellor que a nós, estuveron un pouco máis finos que a nós, sobre todo nos largos en popa, que foi onde nos perdemos a distancia. Non é normal que despois de levar de 12 segundos no primeiro largo que perdéramos eso, non? Pero bueno, a ansiedade púdonos un pouco, a maneira de remar, non nos adaptamos demasiado a este mar porque tampouco non o collemos hasta ahora e pasounos un pouco de factura. Coruña é a mejor regata que hai da Liga J, la única mar, la que máis se disfruta. Non hai mucha gente viéndolo, pero por lo menos dá gusto remar en mar abierto. Era moi difícil, estaba moi difícil o mar, pero bueno, non remamos moi ben, o obxectivo que era un pouquiño quedar diante de Mugardos para seguir na pelexa esa que temos, pois ao final non foi, e encima meteuse a Megrove polo medio e os 2 puntos que levábamos de ventaxa pois voaron. Só unha regata puntuable esta fin de semana, esta clasificación da Liga A, Amegrove líder, 55 puntos, con 44 Mugardos e Ares, a Pobra 33, Coruxo 30, Vilaxoán 25, Salgado Perillo 14 e Bueu case que descendido, 7 puntos. En ese mesmo escenario houbo regata da Liga B e o bombazo marco é que un equipo da Liga B, Mecos, acaba marcando o mellor tempo do día. Sí, pero bueno, Mecos está demostrando que ten calidad para estar na Liga. Mecos, Castropol, que bueno, onte sorprendeu-nos, é unha regata moi mala, pues non se desenvolveron ben nesas condicións, pero bueno, son un equipo que penso que teñen un nivel moi parello a Mecos. Era agardado de Castropol, digo, perdía 49 segundos na segunda virada, eles din que non están acostumados a remar no mar un pouco picado e que o acusaron moitísimo. Bueno, acostumbrados tampouco estamos nós, pero esas 2 semanas que tuvemos aí traballamos un poquinho mar, hai que buscar as condicións que sabes que te vas a topar, porque é unha regata que o 99% das veces remas en estas condicións. Un poquinho mellor, un poquinho peor, pero tens que preparar un poquinho, ir a mar aberto, eles ali ao lado do club penso que teñen condicións moi similares a estas. Non sei, bueno, cada equipo, non, cada club sabe o seu, pero bueno, evidentemente non se superan adaptar ás condicións, porque non é normal que houbera tanta diferencia. Analiza esta regata Castropol na clasificación, Chapela colócase a 6 puntos, pode Chapela alcanzar o segundo clasificado? O vexo moi complicado, nos levan 6 puntos, quedan 4 regatas, bueno,
este fin de semana que ven son dúas regatas, dous campos moi particulares, a ver que pasa. Pode beneficiarnos e nos pode perjudicar, a ver. Un deles Castropol, sí, o domingo. Claro, o domingo pola tarde, sí. Este rendemento chapela mellor a 6 equipos da Liga no seu tempo. Sí, bueno, diferente tanda, bueno, nos quedamos contentos pola regata que fixemos nós coas diferencias da nosa liga, que foron nas mesmas condicións que nós. De cara a outra tanda, pois podo haberse levantado un poquinho máis de vento, un poquinho máis de ola, non o sabemos. Nos tocou pesar e tuvemos que ir para a terra, desde terra nos apreciou, sabes, moito cambio, non? A verdade que non che podo decir, pero bueno, sí que estábamos en terra pesando o barco, evidentemente levantouse unha racha no terceiro longo, creo que foi, pudo haberlles perxudicado, pero bueno, nos fixemos o noso traballo, que era a regata puntuable do sábado, fixémolo chapós, chavales rendiron o 110% sin queixa ninguna. Xornada do sábado era puntuable e o vencedor, unha vez máis, Mecos. Un tempo de 22 minutos 26 segundos, que sería o mellor tempo do día, se os comparamos co da Liga A. Chapela foi segundo clasificado a 10 segundos, a 44 segundos Rianxo e a máis dun minuto Cesantes, Castropol, Vila de Cangas e Mera. Esperábamos estar aí, ¿no?, cos da nosa liga, pero contentos con tamén haber ganado da outra liga, desde logo, vamos, algo que non nos esperamos e que te encontras así de repente, hostia, le hecho un subidón de moral que tremendo. A distancia, si estaba difícil, ahora a distancia es mucho más y bueno, intentar seguir, bueno, consolidar a segunda posición y listo. Ahora el quedar alcanzar Mecos es casi inviable. Tendría que tener un error muy grande y nosotros unos aciertos muy grandes de aquí al final de temporada. 7 regatas na Liga B, está aí a clasificación, Mecos Mondariz, 49 puntos, vai ser campeón, vai ascender a Liga A. Castropol 39, Chapela 33 puntos, hai 6 puntos de diferenza entre o segundo e o terceiro, Rianxo, Cesantes, Vila de Cangas e Mera. Nesa bancada acostumbra a ir a xente que move máis vatios, digamos, que é un poquinho a máis forte do barco. Soe ser un xente máis grande normalmente, máis pesada tamén, para que non inflúa nos cabeceos do barco e non lle faga ter a embarcación esas forzas negativas. Son os cabalos, os vatios do barco. E para min ten que ser un remeiro forte, largo, de envergadura, unha envergadura bastante grande, dentro da tripulación dos máis pesados e sobre todo eso, que sexa alguén capaz de estar durante os 20 minutos da regata pois dando os maiores vatios da embarcación durante o maior tempo posible. Banca 4 tiene que ser motor diésel e potencia constante. Pois aí sería un remeiro fuerte, de moitos vatios de mover, pero, sin embargo, o remo actual, antiguamente metías un remeiro pesado, pero que non fora moi pesado, pero que movera bastante. Voy a preguntar a Marco e a Gustavo, partimos de que atraía un equipo, de que son todos importantes, de que non hai pezas máis importantes que outra, pero se a Gustavo lle din, escolle un, en plan, por onde comezarías unha traña, cal sería deses 14 o primeiro que escollerías, a quen lle das máis valor? Bueno, non vale decir eso de son todos importantes. Importantes son todos, pero, bueno, unha peza, se falamos de peza fundamental, sí, peza fundamental, falaría pois dos marcas. O marca é o que lle imprime un pouco a remada a traíña, é un pouco, digamos, a personalidade que lle imprime a traíña, pois hai que ten que facer unha lectura pois constante da situación da regata, saber cando manter, saber cando apretar, é un pouco en función deses marcas traballamos o equipo, non? Eso
para poñer a peza principal da traíña. Agora, para min, o posto máis difícil é o patrón, sin duda. Cando todo vai ben, os remeiros, é gracias ao remeiro, e cando todo vai mal, o máis fácil é botarlle a culpa ao patrón. Para Marco? Estou totalmente de acordo con vos. Sí, no, a verdad que opino mismo. A peza fundamental son os popas. Despois son eslabóns, o sea, se non tes unha boa segunda, unha boa terceira, sobre todo a importancia do patrón, do poras, que son todos realmente importantes, cada un no seu posto, e coas súas condicións e as súas cualidades, non? Pero evidentemente os popas, o patrón, moi importante. Pola experiencia que acumulades, quen é a prolongación do adestrador? Mais o patrón ou máis o marca? Debería ser o Ese patrón. debería ser, sona que a veces non é. Hai casos no que non, pero suele ser o patrón, ¿no? Porque tamén suele ser o que leva o pinganillo, lle das referencias. Ten que ser a túa terceira extremidade, non? No barco. Es que ten que ser unha persona que pense como ti, ¿no? O sea, que sepa transmitir o que ti pensas en cada momento o barco. Ten que ser unha persona moi serena, moi tranquila, que sepa transmitir esa tranquilidade. O sea, os remeiros van a 180 ou 200 pulsacións e el ten que estar moi tranquilo, saber serenar a xente, levar ao sitio, e despois, con todo o traballo que ten, por exemplo, unha regata como hoxe, levar o barco dereito, non guiñala, as viradas, ten demasiado chollo o patrón. E a prolongación de Gustavo en Cabo, quen é? Bueno, a miña é Alfonso, está claro que, bueno, un pouco o que lle digo a ele é o que ten que transmitir, e despois tamén, pois, se eu non son capaz de chegar a ele, porque tamén eles despois, en situación de regata, pois hai imprevistos que a mellor ou situacións que eu non podo ver, ten que ter a destreza e a súa personalidade para saber o que facer nese momento, non? Abstraerse do que poda haber no barco e, ao final, o que ten que facer é o que el queira. Eu podolle dar unha orientación, debolle dar unha orientación, pero ao fin e ao cabo, quen vai no barco é el sabe o que está pasando nese momento, está sentindo el o barco nese momento, está vendo a xente mellor que a min, así que el ten que ser o que diga o patrón. Pois se falamos de patróns, unha regata moi de patróns e a de hoxe, domingo, o Teresa Herrera. Mesmo escenario, na Coruña, esta xa non era regata puntuable, nin da Liga A nin da Liga B, simplemente os 10 mellores equipos do sábado competían no domingo, na loita pola bandeira, e Chapela o domingo non puido manter ese rendemento que se tivo sábado. Que conseguiu meterse Chapela na quenda de honra. Sí, pero bueno, non sei que sería mellor, non? Un pouco falábamos antes con Gus, a veces estar na tanda boa non é o teu sitio, eu penso que non era o sitio para nós, non? Un equipo moi xoven e tal e cual. Pero bueno, tocou nos ir aí e fomos a intentar facer o mellor que pudemos. Foi un poquito a presión ou non sei, non collemos remada e eso, a ansiedade ou non sei, sacounos un pouco de regata. E quen fixo esta mañá un regatón foi esta embarcación de Coruxo, que na primeira virada xa tiña 6 segundos de marxe e despois foi aumentando a vantaxe na súa tanda. Fixo un regatón Coruxo hoxe. Sí, Coruxo, aparte, tiña unhas condicións de mar moi similares a estas e traballana e de feito eso, se ven os resultados. Ten un bo equipo e está facendo as cousas ben e os resultados son malos. Frantesa e Marco, gustaba unha cousa que ás veces nos nas retransmisións da CT comentamos que é mellor para tirar para cabo ir na segunda quenda ou na quenda de honra. Bueno, eu por prefiero a segunda, porque estamos peleando a priori cos que realmente están na nosa pelexa e pois evitamos os cambios de vento ou de corriente destas cousas, así que eu prefiero estar na segunda e se hai un cambio de vento a favor nosa, incluso poderías pelear por subir postos, pero bueno, prefiero tamén a de honra e non a terceira, pero bueno, se teño que elixir unha das tres, a segunda. Esta era a quenda de honra do Teresa Herrera, a Megrove marca o ritmo o comezo, pero hai dúas tripulacións, unha é Mecos e outra Mugardos, que en todo momento non se alonsan demasiado da tripulación de Amegrove.
está sorprendendo o nivel de Mecos, porque o sábado fixo o mellor tempo e o domingo, hoxe, durante 2 longos e medio, case que 3 longos, aguantou. Eu penso que non nos debería sorprender a ningún, porque é un equipo que durante o inverno demostrou que están aí, están traballando ben, están facendo ben as cousas, levan anos traballando ese bloque, teñen boa canteira, os juveniles que teñen pues están rendindo a un bo nivel, no barco montan e aí están, dando a cara. Cabo tivo a referencia de Mecos no campeonato galego, Cabo e Tirán, digamos, ese día foron outro mundo, pero ese día Mecos estivo cerca de Megrove, de Mugardos, de Meira. Sí, de feito, falámoslo, que Mecos dou un gran nivel, está, eu penso que agora a liña de traballo que está seguindo, eu penso que é moi interesante, moi boa, esperemos que continúen así, que todo que lle veñan que sea subir postos e que teñan a recompensa ao traballo que están realizando. Co paso dos longos, a partir do terceiro, foise descolgando esa tripulación de Amegrove, que cambiou o patrón. Que tal foi o día de domingo a sábado? Porque nas imaxes non parece un mar tan complicado como o do sábado, sen embargo, se vemos os tempos, sí que son peores. Pues, estaba bastante, para min, polo menos na nosa tanda, estuvo bastante complicado. O sea, na parte de fora, igual na parte aí non se aprecia, ¿no? Nas boias de terra, pero fora estaba moi complicado. A lavadora che entraba o vento por un lado, a onda por outro, era unha ola máis grande. Estaba bastante complicado para remar, había que facer as cousas ben. Nos non fixemos ben as cousas e, de feito, está aí o resultado. O vencedor deste Teresa Herrera foi Amegrove, non era regata puntuable. Estes os tempos, 21:46, Coruso, segundo clasificado, un grandísimo posto para Coruso, quedou a 8 segundos de Amegrove. Terceiro Mugardos a 15 segundos, cuarto a Pobra, 18 segundos, Mecos a 27 segundos, quinto, Ares sexto, Cesante sétimo, Vilaxoán oitavo, noveno Rianxo e décimo Chapela. Ola, moi boas a todos. Hoxe imos a falar do setup da embarcación. O setup é esa posición relativa que existe entre o tolete, a bancada e o apoio dos pés de cada remeiro. É un parámetro francamente importante. Vexámoslo con un exemplo. Partimos, como sempre, da curva de forza dun remeiro, representada agora en azul. Supoñamos que o máximo de forza que aporta este remeiro se adianta unha décima de segundo respecto dos seus compañeiros, que vemos na gráfica pintado de vermello. Podémonos preguntar, somos capaces de facer coincidir este máximo do remeiro azul co dos seus compañeiros? Pois sí, mediante o setup. E ten unha importancia fundamental. Se conseguimos mellorar a posición do seu tolete respecto da súa bancada e dos pés, vamos a conseguir desplazar ata 5 centésimas de segundo ese máximo. E isto que supón ao final da regata? A súa forza media non afecta. A forza varía 0 kilogramos. Pero conseguimos unha ganancia de 34 vatios de media en cada padexada polo efecto do desplazamento da forza respecto da curva de velocidade, que vedes en laranxa. Ao final da regata, 0,7 segundos. Dun xeito agregado, se somos capaces de traballar sobre o setup de 3 remeiros que van adiantados respecto do resto para retrasar o seu máximo, podemos conseguir ganar incluso 2,1 segundos. En conclusión, o setup é un parámetro importantísimo e del depende directamente o instante no que os remeiros dan a forza máxima. E, ademais, en un remeiro, mellorando o seu setup, somos capaces de ganar incluso 1 segundo por regata, tanto como cando traballamos a forza máxima. Nada máis por hoxe. Un saúdo e vémonos a próxima semana. Pois rematadas a Liga Galega, imos centrarnos na Liga CT. Non é doado cos remeiros, pois besan as dúas competicións, pero a presenza de Meira como derradeiro clasificado, non sei como se ve dende a Liga Galega. Digo porque vai alterar os postos de ascenso e de descenso. Un posible descenso de Meira e non ascenso de outra embarcación galega implicaría que simplemente ascendería a Mecos, nada máis. Sí, pero bueno, eu xa non me iría a eso. Me iría que descendería un equipo galego da CT. E o ideal que se mantuveran é que ascender a outro, non? O sea, canta máis representación teñamos, sobre todo para eles, non? E de feito, eso, demostrar que o remo galego non está dando bo rendemento, non? De feito, están aí
tanto Tirán como Cabo dando a cara. Oxe, comentando na retransmisión, Gustavo, que bonito é que haxa como mínimo 3 embarcacións galegas porque iso implica 2 fins de semana en Galicia. A verdade é que sí, un pouco é o que estábamos tamén, o que falamos nós, así, nos viaxes, é eso que nós o que queríamos é que un pouco Meira pues, se mantuvera por eso, non? Despois que poder ser, se pode subir pues, a Megrove ou Mugardos, ou bueno, quen se plantee subir, pues, sería o ideal. Son 2 palizas menos de kilómetros. Sí, a verdade é que tal como está o calendario confeccionado, a nós este fin de semana en agosto, pois venos de maravilla, non? Este parón, estes 15 días, a nivel psicolóxico, a xente estar cos seus amigos, coa súa familia, pois venos moi ben. A nós, e depois a familia tamén ter os remeiros na casa, pois tamén lle ben, non? Bueno, había tamén a opción que seamos 2, que a Liga lle interese facer aquí un fin de semana igual, pero xa terían que mirar por facer aquí 2 regatas, que non é fácil, pero bueno, eu sei de o Boín que había sitios que interesados en facer regatas da CT, así que bueno, ten que mostrar interés a CT en vir aquí 2 viaxes. Esta fin de semana houbo Liga CT, 2 regatas en Galicia, Moaña e Boiro, imos con elas. Well, I could have just asked if she wanted to go. I'm not quite so turned to dead and scheduled with a girl I used to dream of. No, one stays on my hands, one soon that romance ends. You are where I am. No, one place on my bands, my face and future plans. A primeira das regatas foi o sábado en Moaña, non hai que ser licenciado para intuir que Gustavo non quedou nada contento co 9º posto de Cabo. Non quedei contento eu, nin quedou contento nadie do equipo, non? A verdade que tampouco sei dicirche o motivo, penso que pudo influir estes 15 días de parón que tuvemos, igual perdemos ese chip, esa chispa de competición, salimos un pouco relaxados, despois tamén non aproveitamos ben a calle que nos tocou, que eu penso que era a mellor, bueno, foi unha suma destes sinais, bueno, ao final, pois, cando non vas cómodo, perdes remada, o resultado foi 9º, que ainda pudo ser bastante peor. O sábado Meira supera a Portugalete e tamén Astillero, é dicir, recurta aí 3 puntos a Portugalete. Hoxe domingo xa quedou derradeiro clasificado. Ves con posibilidades a Meira de evitar o descenso directo? Se seguir a liña de onte, o onte creo que fixo moi boa regata, planteouna moi ben, o patrón Jacobo estuvo moi ben no trazado e estuvo aí dando guerra e quedou moi ben. Se seguira pois a liña de onte, pois sí que podería pelear por escapar do descenso. Portugalete parece que é ese tamén o último eslabón xunto con eles, pero bueno, quedan aínda regatas por disputar, oxalá, bueno, isto é remo, xogamos moitos puntos cada regata, pode pasar de todo, que sigan peleando e intentar pois pelear hasta a última regata. E a terceira vez que esta temporada Cabo queda 9º nunha regata, o sea, aí que Cano asina unha das peores regatas da temporada, non sei se foi a peor, digo por iso que decías, ibades nun carreiro que era bo, había moita xente de Cabo, tamén ali no Peirao. Sí, a ver, levamos 13 regatas en competición, eu podo dicir que mal, que remamos mal en 2, máis un largo, remamos mal na de Orio, pero tamén nos vimos perxudicados pola tanda na que fomos, polo tema de corrientes, eso fixo que fóramos na peor tanda o día seguinte en Bilbao, en Portugalete, tamén fomos na peor tanda, por tema de corrientes igual, e logo en Noja fixamos un segundo largo moi malo, que condicionou a quedar octavos tamén, pero bueno, foi ese largo, depois a regata non foi moi mal, e logo onte non hai excusas, fallamos nós, pero tamén fixo que hoxe fóramos na primeira tanda, con máis vento, e un pouco os erros estamos pagando moi caros, pero bueno, tampouco é excusa, remo unhas veces dache, outras veces quítache, pero hai que ver a final de temporada, a ver como acabamos. Eu penso que temos que estar nesa liña entre o cuarto e o sétimo, as cousas están moi igualadas, temos aí a Tirán, a San Juan,
A verdade é que como te despices un pouco, perdas a cabeza, estés nervioso ou tal, pois perdes moitos puntos, non? Esta tripulación, Orio, onte deu unha exhibición, porque xa dende o primeiro longo, independentemente de que carreiro fose, sino 1, 2, no 3, 1, 4, dende o primeiro foi moi superior ás outras embarcacións. Sí, costou un pouco arrancar nas primeiras regatas, pero a verdade é que agora está collendo o punto, a xente, pois, se sale ben as cousas, pois, colle confianza e iso axuda a medrarse, a ter unha seguridade en todas as regatas e estáse vendo que é un dos candidatos tamén a pelear polas bandeiras xunto con Urdaibai e Hondarribia e, bueno, cando ten a oportunidade, pois aproveita e foi o caso de onte. Ose Boiro, como ve Marco esta rivalidade que hai Cabo-Tirán na CT? Porque se o sábado Tirán lle sacaba moitos segundos a Cabo, o domingo Cabo sacalle moitos segundos a Tirán. É unha rivalidade boa e sana. Eu penso que lleven ben tanto un como outro, pero bueno, un pouco que de gus, non? Cando os resultados non salen, pues, psicolóxicamente, non? Cando estás traballando ben, pois mermanche un pouquiño, pero eu penso que están nunha liga de profesionales e están facendo moi ben. Evidentemente, por o mínimo fallo que teñas, vas a descender moitos postos. Eu penso que deberían de estar orgullosos do traballo que están facendo, porque están facendo ben para min, para a miña forma de pensar e de ver as cousas. E eso, un día esquítache, outros días danche, pero bueno, que teñen que confiar e seguir na mesma línea de traballo. Cabo se asinou tempos da zona media alta, acabou clasificada no 6º posto. Tirán fixo moitas rotacións, 6 trocos que fixo Truco, tivo un rendemento menor. Como ves o rendemento de Meira? 2 adestradores esta temporada, o ano pasado foi o campeón galego. Este ano está na zona baixa, acabas de comentar de que cando os resultados non acompañan é complicado. Ainda estamos en agosto, ainda quedan 8 regatas de ACT. Queda moito, pero bueno, condiciona moito como arranques, non? A liga, arrancaron mal e agora remontar esos puntos vai costar. Que pasa? Que, bueno, nas regatas de mar, pois eso, o que falábamos antes, non? Coller unha ou 2 olas máis co rival, pois pode condicionarlle 2 ou 3 postos, poden arañar algún punto máis, pero bueno, van a ter difícil. Ojalá que se manteñan, ou bueno, que vayan ao playoff, que se manteñan eles e que, como ben decía antes, que suba outro galego a CT. A vitoria hoxe foi desta tripulación de Hondarribia, a 7ª da temporada. Para min, a min encántame como bogan e tamén un traballo de moitos anos, a verdad, que un bloque que se mantén durante varios anos xa, están traballando na mesma liña e os resultados ao final acaban vendose, acaban salindo. Esta é a clasificación na que non está actualizada esta clasificación porque Hondarribia ten 124 puntos e Urdaibai 111, Tirán tería 78 e Cabo 75 e Meira 14. Esta é a clasificación en actualizar dos resultados de hoxe. Habería unha diferencia de 3 puntos entre Tirán e Cabo da Cruz. Hai un dato sorprendente, Gustavo, que a mí me sorprendía na retransmisión de hoxe, que a temporada pasada Hondarribia foi campeón con 7 vitorias. A estas alturas de temporada xa leva 7 vitorias, tantas como a temporada pasada. Sí, se non pasa nada, pois debe ser o campeón deste ano, non? É un pouco que decía Caste, a clave de Hondarribia é esa continuidade, ese traballo pois sin presión, según como o que falan, eles, bueno, polo menos de porta para fora, non? Din que se ganan unha bandeira, eles xa teñen a temporada arreglada, e un pouco traballan sin esa presión, non? E se miras atrás, pois 4 anos atrás ou así, pois bueno, estaban na tanda boa, ou a mellor estaban na segunda tanda, e seguían traballando igual. Eu penso que esa é a clave, non seguiron confiando no adestrador, nos remeiros, non empezaron a botar contas ao tolo para querer estar diante, simplemente traballaron con esa paciencia e o resultado están vendo ahora. E agora coa xente que teñen, coa que teñen, pois a mellor teñen para anos. Hai posibilidades de sorpresa de Urdaibai a Hondarribia? En campeonato, sí, xa están demostrando. En Liga, digo en Liga, para sacarlle ese primeiro posto. En Liga, pois tería que fallar Hondarribia, xa máis que sorpresas de Urdaibai, ten que fallar Hondarribia, porque aínda que gane agora todas as regatas Urdaibai, se Hondarribia non falla, pois seguiría gañando Hondarribia. Agora que en campeonatos, por ahora, está os levando todos
Urdaibai, así que vai a estar unha concha moi interesante. Sí, en campeonatos xa o vimos no Campeonato de España, no Campeonato de Euskadi. Na Liga, como ves ese duelo, xa con moita diferencia, Urdaibai e Hondarribia, Marco? Bueno, van a estar aí. Eu penso que xa se olvidan un pouco da Liga, van a estar preparando o que ven os campeonatos. O sea, penso que fixeron moi ben no Campeonato de España, pero un campanazo, e penso que van a ir a pola concha. Como todos, porque al final todo o mundo quere preparar a concha, só entran 7 e a regata que todo o mundo quere estar nela, non? Nadie quere perder estar aí, pero bueno, un duelo bonito. Penso que eu me decantaría máis hacia Hondarribia. Vamos ver se podemos recuperar esa clasificación que actualicei agora para ver a clasificación da Liga CT, donde comenté que hai 13 puntos de diferenza entre Hondarribia e Urdaibai, e a diferencia entre Tirán e Cabo xa se recurtou bastante. Non sei se o cuarto posto para Cabo e para Tirán é que durante tanto tempo nas primeiras jornadas estivemos tan mal acostumados a estar aí cuartos, quintos, que agora ese sétimo posto e ese sexto posto como que nos sabe a pouco. Bueno, a ver, un pouco comezamos a inversa do ano pasado, non? Non sabíamos que repetir ese cuarto posto iba a ser complicado, pero bueno, agora estamos pois cumplindo obxectivos, bueno, a ver, non che vou a dicir o contrario, pois con dificultade, o campeonato galego ganámolo pois pola mínima, a permanencia parece que vai encamiñada, bueno, pois imos a Deputación, imos, bueno, pois marcando obxectivos pouquinho a pouco, pero bueno, non hai que renunciar a nada, a verdade é que hasta onte estábamos a 4 puntos do cuarto posto e estaba a noso alcance, agora quedanos un pouquinho máis lonxe, pero bueno, eu penso que estar entre os 6 primeiros, intentar pelear por estar os 6 primeiros para un club como a nós é un bo resultado, intentar estar eso, entre os 6 primeiros, pois sería un bo posto, e despois, pois bueno, seguir intentando cubrir obxectivos. Falabas antes do Campeonato de España, dunhas das probas que gañou Urdaibai, foi a fin de semana pasada. E por que Cabo non foi? Bueno, a maioría dos clubs galegos anunciaron que o motivo principal era económico, pero por que Cabo non acudiu a ese Campeonato de España? Sí, bueno, pois que un motivo é o económico, pois o outro é un pouco de planificación de tempada, non? Pois a nós venos moi ben estes 15 días pois en Galicia, son moitos viaxes, a xente quere estar ca familia quere estar ca xente, bueno, é un pouco resulta tamén o atractivo, se a regata non lle resulta atractiva aos remeiros, é que algo pasa, eu penso que a Federación ten que facer algo en consecuencia. Xa non digo, bueno, polo menos eu penso que a Federación está pois en condicións de intentar buscar un patrocinador, xa non digo para dar premios ou non, pero polo menos para costear os costes aos clubs, e despois facer unha regata seria. Non pode ser que unha regata de Campeonato de España pois sea, digamos, en organización, pois a peor de todos os campeonatos. Sin ir máis lonxe, Trainerillas, por exemplo, foi a peor, pois con diferencia, non? Non sei, pois para min foi injusto, gañou o Campeonato de España o que quedou terceiro no Campeonato de Euskadi, casi 20 segundos do primeiro, e iso, pois para xente que o único sabor que ten é pelear por pelear cos máis grandes, que non teña recompensa económica, senón o único que queren é pelear nas mesmas condicións que a todos, é pelear por ese campeonato. Se a organización non lle pon unhas condicións de remar a todos iguales, pois perde ese prestixio, perde ese interés polo remeiro, non? Imos falar agora do Campeonato de España, imos antes a lembrar esa clasificación da Liga CT para ver como está. 124 puntos Hondarribia, 111 Urdaibai, segundo clasificado, Orio terceiro, San Xoán cuarto con 85, Tirán sexto, 78 puntos, Cabo sétimo, 75, e na zona baixa da clasificación a tripulación moañesa de San Bertolameu con 14 puntos, a 7 de Portugalete. E Gustavo xa nos falou de por que renunciou Cabo a ese Campeonato de España. Nos o Cabo renunciaron pois Cabo, Tirán, Meira, Amegrove, Mugardos. Que lle parece a Marco que os galegos renuncien? Eu opino, sobre todo por eles, non, que están viaxando todo ano, e xente por arriba non che cubren os seus gastos mínimos, non, de desplazamentos,
pois a verdad que é complicado, e de por riba eso, despois de levar toda unha tempada facendo moitos kilómetros, pois o que digo, necesitan estar coa familia e se os remeiros ou os clubes non teñen ese aliciente, estáse desprestixiando un poquinho o Campeonato de España, está perdendo esa importancia, non? Pero bueno, noutro momento tamén o fixeron os vascos, non? Pois nós tamén temos que dar a nosa... Temos que ter tamén o noso dereito, non, a reclamar o noso, non? Que ben digús, o Campeonato de España de Trainerillas foi unha lotería, o sea, non podes levar os rapaces adestrando todo o ano para ese objetivo e chegar ali e que sea unha lotería, o sea... Onte Vilarillo, por exemplo, comentou que a Federación tiña que replantearse isto porque posiblemente se o Campeonato de España fose en Galicia irían os galegos e non irían os vascos. Sí, seguro, pois moi posiblemente. Que algo está fallando, cando ao final só 5 embarcacións están indo a un Campeonato de España. Sí, eu penso que o problema é iso, que non resulta atractivo a Liga está se movendo, está traballando moi ben, e resulta, pois eu penso que é atractiva para todos, e o problema é que xa non só somos o da ACT, sino, como ben dixestes, incluso clubs da Liga Galega pois tamén se plantean pois non ir. Entonces eu penso que además os remeiros entrenan para eso, para pelear en campeonatos, en ligas, e se os remeiros, os propios remeiros, que xa non é que sea cousa de directiva, os propios remeiros non lle motiva remar un campeonato de España, eu penso que hai que plantearse eso, cal é o motivo. A culpa, desde logo, os remeiros non a teñen. Vimos aí a imaxe do Urdaibai campeón de España. Cabo da Cruz é o campeón galego do ano 2015, 2014, aproveitou ese campeonato de España para ser tamén campeón provincial. Como vai a temporada para Cabo, para o seu adestrador? Non só vendo a Liga CT, digo vendo o club. Como agardaba, peor, mellor? Non, a verdade é que a principios de tempada, digamos, xaneiro, febreiro, pois tiñamos plantear bons obxectivos de intentar remar como ano pasado. Foi se nos complicando un pouco a temporada por motivos de lesións, de problemas personales da xente e tal, e bueno, pois a verdade é que eu tiña as miñas dúdas. Despois do comezo de Liga, eu penso que foi moi bo, pois eu personalmente sorprendime e vin que había un equipo que non fai falta que estén eses 13 ou eses 14, senón que é positivo que todo o mundo se pelee o sitio e os resultados daban mostra dela, non? Pero bueno, a valoración hasta hoxe eu fago a positiva, o que che dixen antes, estamos cumplindo obxectivos, a verdade que estes últimos resultados de novenos e tal, pois non nos gustan a nadie, pero eu penso que é dentro do normal, non? Pasounos todos os anos, o ano pasado tuvemos décimos e décimos primeiros e tampouco pasou nada. Pasa que hai que manter a tranquilidade, agora cada vez temos máis afición, a afición tamén exige, e os remeiros temos que ser capaces de abstraernos un pouquiño deso e facer o noso, sabemos e temos que saber o que digo sempre, o club que somos, que estamos peleando con máis grandes, sendo xente da casa, xente de Boiro a maioría, así que tamén temos que saber... Mellor cantidad da Liga, nominada e elixida pola CT o ano pasado. Eso tampouco pode ser excusa para renunciar a nada, temos que ser fieles ao noso, que é xente moi ambiciosa, xente moi traballadora, moi peleona, temos que seguir nesa liña, pero bueno, sempre co pés na terra, saber que o noso equipo pode ter regatas malas, é normal e non pasa nada. E para cerrar este En Xogo Traíñas, dúas preguntas sobre obxectivos. Cabo e sétima agora na Liga CT, estás me dicindo que a xente lle exixe máis a Cabo, que lle exixe máis a Cabo? Estar máis arriba do sétimo posto? Bueno, a ver, os aficionados, está claro, xa non os aficionados, senón nós mesmos aspiramos ao máximo, non? Estamos sétimos, e se podemos estar sextos, pois sextos, e quintos, temos que pelear por estar o máis arriba posible, non? En as regatas que quedan, pois pelearemos por eso, quedan, se non me equivoco, 8 regatas de Liga, pois intentaremos pelear por subir escalón, sabemos que está moi difícil, está aí Tirán a 3 puntos, pero Tirán fan as cousas moi difíciles sempre, e despois os outros estánse escapando un pouco, non? E logo, outro obxectivo, penso que é como que temos os 24 traíñas que van ir á Concha e meterse entre eses 7 primeiros, que vai a estar este ano moi complicado, como ben deixastes antes, xa levamos 3 novenos e un octavo, xa sobrepasamos eses 7 postos 4 veces, así que vai haber que chegar na mellor forma posible
sobre todo con confianza, confiar en nós, confiar en noso traballo, se facemos as cousas ben, pois eu penso que podemos pelear, polo menos pelear. Para Marco, porque antes a Marco xa me dixo que alcanzar a Castropol no segundo posto é complicado, que objetivo ten marcado para este final de temporada? Sí, o mismo, que Gus, non podes renunciar, non? Pero bueno, veste condicionado un poquinho por ese mal arranque, entre comillas, non? Da Liga, pero bueno, non podes renunciar, tes que sempre salir co máximo objetivo, sempre o máximo. O que sempre digo, se adestras para ser primeiro, podes ser primeiro, segundo, terceiro. Agora, como adestres para ser terceiro, para ser octavo, noveno. Entonces, a aspiración, sempre os rapaces hai que inculcarlles eso. Traballo e disciplina, sempre con humildade, pero non renunciar a nada. Nos vamos a facer as nosas regatas, intentar sacar o mellor rendimento posible e vamos a máis. Si os resultados teñen que vir, que veñan, benditos sean, pero sobre todo eso, nos preocuparnos do noso traballo, non me podo preocupar do que vai a facer Castropol, ou teño que estar preocupado do meu antes de dos demais. Non vou a esperar que falle Castropol, non? Si realmente eu non fago o meu traballo. Pois moitas gracias aos dous por vir a este Xogo Traíñas. Xa o saben, a vindeira fin de semana, máis aquí na Televisión de Galicia.